puta madre. Viva la caza. Xe Couto de Caza desplázase a terras orensanas. Vamos a disfrutar dun día de campo, de naturaleza, de amistade, cos compañeiros da cuadrilla Os da Tora, tras os jabalís e os corzos. A ver que nos depara a xornada. Dispara. Sí.
empeñouse en cubrir tan largo. E non ves, tamén decían, non pasa, non pasa, mira, se pasou polo lado de arriba de vos. Ve, o can sin nada tampouco non iría, digo, porque iría un cachiño para vos, vería, me cago. É outro nome, Marco. Mira, ti eres tan amigo meu, no? Un tan. Que marco? Bueno, mañán de rastros, de cans, de perreros. Acompáñanos Manuel Pego Correa e Daniel Herbés. Vamos a empezar por don Manuel, que ten algo máis de prisa. Que tal se dou a mañá, Manuel? Bueno, pois ben visto que se dou ben. Levantamos moitas pezas, moitos tiros, e a pesar do calor, os cans penso que se hai que dar un 10. Eu creo que tamén é importante, ainda que os cazadores temos fama de mentireiros, hai que dicir a verdade. O problema foi que fallamos os tiradores. Bueno, pero eso tamén é suerte para as armerías. Vedes que hora é, que é un pico da tarde, cerca das dúas, e ainda estamos recollendo cans que veñen con pezas e cantando. Non, non, se esa parte temos a clara que funciona a perfección. O problema é que hai que facer para mellorar a puntería, Manuel. Bueno, hai que dar, hai que apuntar, non é apretar o gatillo por apretar. Vamos, vamos a preguntar a Daniel a ver se nos dá algo máis de respuesta. Que tal a mañán, Daniel? Bueno, douse ben, a pesar do moito calor que fai, fomos aguantando a mañán e hasta agora. Agora a comer e a tarde outra vez. Hai que cada pouco hidratar os cans, ainda que esta zona ten bastantes regueiros e por eles mesmos xa acuden a agua, pero a verdade é que está máis tempo de playa que de cazar. Sí, pero vai moito calor e os cans notan moito. Se estuvera máis fresco, seguía moito mellor e tudo, pero bueno, hai que conformarse. Vamos un pouco a debullar aquí a estrutura cinegética de cans de don Manuel. Que tens actualmente na perrera, Manuel, entre razas e cal é o estilo de cans que máis te gusta? Tiño cans, fillos de cans e de cadelas, cans cruzados, que para min é o que máis resultado dá. O resultado quer dicir que o can case? Evidentemente, é que traballa. Razas de cans só hai dúas, os que traballan e os que non. Case como a xente. Evidentemente. Bueno, demóstrase día a día no monte que, digamos, está satisfeito co que ten a canceira. Evidentemente que sí. Todo o traballo ten o seu esforzo e a vista está. Me imagino que Daniel pues, tamén está contento, todo se pode mellorar, pero con que razas de cans cazas? Eu tamén curce de bigre, con grifón, podenco, curce de todos eles. Por que optades máis polos cans mestizos que polos cans, digamos, de raza? Porque para a miña idea son máis duros e aguantan máis. Non sei, sempre tuve esa idea. Bueno, pois pues, a idea é boa e o resultado é mellor, pois non hai máis que seguir. En canto nos deixen, o tema da caza está, digamos, medio complicado, pero temos que seguir intentando, non, Manuel? Mentre nos deixen, vamos intentar día a día luchar. Bueno, pois non nos queda máis que volver a xuntarnos e volver a disfrutar de tanto dos cans de Manuel como dos cans de Daniel. As pezas deixámoslos aquí para o próximo día para volver a darlle unhas carreiras. E nada, pouco a pouco vamos debullando a temporada. Malo será. Veña, moitísimas gracias aos dous, gracias Manuel, gracias Daniel, e nada, vaite rápido que te está esperando o segundo traballo. Veña, moitas gracias, chicos. Chao. Thank you.
Bueno, pois así cerramos xornada por terras orensanas coa cuadrilla Os da Tora. Lances, rastros, jabalís, corzos, levantes e, sobre todo, amistad e compañerismo. Ata unha vindeira ocasión. Atenta a madre recursos.